Crea Fogar nace da necesidade que que fun atopando nas vivendas que estaban no mercado inmobiliario. E naquele momento estaba facendo traballos de homestaying para distintas inmobiliarias e vía que as vivendas estaban nun estado bastante abandonado de cara a despois ensinar ao posible propietario ou inquilino. Tiñan unhas condicións como moi lamentables, cando realmente se podería sacar fruto do que ali había ben colocado e, unha limpeza estética, quedaría mellor. Por aí, empezou a surdir a idea, despois con unhas visitas ao evento Casa de Cor que se fai en Madrid cada ano, ali, claro, a idea foi collendo así un poquinho de corpo e, aí entrou na miña vida, o contacto con Bea, empezamos a facer colaboracións para, sobre todo, de escaparatismo e de escenografías, e de aí, comentei así un pouco a idea e ela, aumentou este microproxecto coa súa aportación en canto a colaboracións con artesáns e, ir introducindo un poquinho máis todo o tecido. Cando a Almudena me comenta a proposta, me pareceu super interesante. Claro, eu mellor sola non sería capaz de levála a cabo, pero vendo que ela estaba moi ilusionada con ese proxecto e eu xa viña con unha vaga idea de algo similar, e entón unamos un pouco a idea de cada unha para materializala de alguna forma. E aquí, de alguna maneira, o que queremos potenciar é todo o tecido empresarial galego, sobre todo o feito a man. Temos moita materia prima en Galicia, moitos produtos que non son visibles, e como poder diseñar unha vivenda onde todo o produto este diseñado ou fabricado en Galicia, e creemos que iso é moi interesante. Entón, queremos darlle valor a toda esa parte de tradición e cultura que ten a nosa terra. Claro, sin esquecer toda a parte tecnolóxica e toda a innovación que, por suposto, tamén existe en Galicia e que, ímolo demostrar con todas as empresas que van a intervir neste primeiro evento, que confiamos que non sexa o último.